O meu nome é Antía Yáñez e escribo libros que ás veces a xente lee. Iso da palabra escritora non se maquela demasiado. Pero hoxe non estamos aquí para iso. Hoxe, Lúa, mais eu, viñamos a falarvos do Delas Fest. E nós apoiamos o Delas Fest porque a xente, nomes como Devansky, soanlle. Pero se preguntamos por mulleres que desenvolvan a súa arte nas rúas, quedamos en branco. Eu a primeira. E isto non se pode permitir. Necesitamos coñecer os nomes desas mulleres artistas que deberían ser tan coñecidas como a nomes de homes que todos temos na punta da lingua. Por iso, Lúa, mais eu, apoiamos o Delas Fest. Píntamo Delas Fest.